Boas noites, decía, benvidos a todos e gracias por estar aquí. Estamos encantados de tervos entre nós e temos de dar as gracias ao coro por este precioso concerto. Realmente o coro con nós xa ten axudado moito a plataforma, porque na segunda andaina deu un concerto ali a pé de monte, e a máis diso os membros, mulleres e homes da plataforma do coro teñen colaborado moito, tanto recollendo sinaturas como en actos reivindicativos. A eles, desde logo, moitas gracias. Vou vos decir o que cantaron un pouco para que todos saibamos. A primeira peza foi Maneo de Trabazo, que é unha peza tradicional do repertorio de Cantigas da Terra, e despois da primeira lectura cantaron Camiño de Ourense, que ten letra de Manolo Pipas e música de Luis Correa, e despois tamén a Toba de Urión, referida a emblemática cova que temos aquí no Galiñeiro, que as coplas son recollidas da boca de Rosalía Hermida, que é unha muller veciña de Vincios, e a música de Luis Correa. E despois da segunda lectura botaron a Foliada de Vincios, que é composición de Luis Correa, letra e música. Ese Luis Correa tan encariñado que está co Valmiñor é un músico realmente que sempre está polas causas do país. Así que a todos eles, moitas gracias. Pero bueno, hoxe é unha xornada festiva e nos convidamos vos a estar aquí para presentar o libro Nos Galiñeiro. Como é unha xornada festiva, ao final imos ter os petiscos, esperemos que subades arriba, que é onde temos a comida, para facer un convivio e, bueno, falarmos. Xa traballamos moitos días no ano, entonces hoxe queremos facer algo máis de lecer. Tamén, como é festa, ao final actuarán os Irmandiños, tamén de Vincios, todos ou casi todos de Vincios, un grupo de música folclórica que, claro, casi todos os coñecedes, ou todos, non? O disco, trae o disco. Temos aquí o disco. Os Irmandiños teñen colaborado coa plataforma, o sea, sabemos que están ca causa do Galiñeiro, porque individualmente eles, antes de formar a agrupación que publicou este disco, xa teñen participado con nós animando todas as andainas. Aparte, somos compañeiros xa de moitas luitas de anos atrás. Os Irmandiños vannos a interpretar primeiro a Muiñeira de Lareiriña e despois unha foliada que é a Festa dos Canteiros. Tamén van ler un extracto do libro e despois botanos outras dúas pezas, unha polca que se chama Polquería e un pasodoble, como non, titulado Monte Galiñeiro. Casi todas as pezas son música e letra de Javier Costas, veciño noso. Así que noraboa Javier. Bueno, despois eles seguirán con nós na festa cando esteamos cos petiscos. Así que a todos os Irmandiños, moitas gracias por colaborar na causa do Galiñeiro. Queremos darlle as gracias á parroquia de Vincios, porque destaca entre todas as que teñen que ver coa Serra do Galiñeiro. A Asociación de Veciños é a que organizou o acto de hoxe, máis ou menos a infraestructura, e non é a primeira vez que o fai. A Comunidade de Montes é a primeira Comunidade de Montes de todas cantas hai a redonda, que se dispón a defender o que é seu e o que é de todos. Neste caso, con respecto ao Galiñeiro, foi unha das primeiras organizacións que formou e que fundou a plataforma esta. En canto á Casa Cultural, que hoxe nos acolle, é a sede da plataforma, aquí nos reunimos sempre. Ademais diso, o bar incluso nos atende hasta as altas horas da mañán nas nosas xuntanzas que temos aquí aproximadamente sempre o último xoves de cada mes. E aproveito para invitarnos a todos. A plataforma, agora mesmo somos 41 asociacións e organizacións e persoas a título individual e, por suposto, quen queira estea pola causa e o que nos desexamos que se incorpore, non? Entón sabe onde atoparnos. Bueno, queremos decir que a xente de Vincios en xeral, eu penso que é unha parroquia que destaca, en xeral a xente de Vincios sempre está disposta e presta a defender
a defender a terra, a defender o seu, non? Entón, por iso, eu creo que un aplauso para Vincius, que estamos aquí. Bueno, decíamos que o motivo da xuntanza de hoxe é a presentación do libro Nos Galdiñeiro. Eu sei que a maioría da xente xa o ten, pero quen non, hoxe é o momento de compralo aí por 10, 12 euros, igual que podedes comprar o disco. E tamén temos á venda digamos, un folleto cos poemas, moi bonito cos poemas que leron os poetas e poetisas na terceira andaina ali a pé de monte. Son poetas relacionados ca Universidade de Vigo e que nos cederon eses seus poemas para que nós os pudésemos imprimir e vender para facer algo de diñeiro, porque o futuro non se presenta nada despexado. Entón, o diñeiro sabedes que sempre fai falta, ou para facer unha pancarta, ou para fotocopiar, ou para ir aquí, ou para vir dali, ou para presentar un escrito e non se sabe o que virá detrás. Despois xa falaremos disto. Pero, bueno, a personalidade de hoxe é Xosé Luis Méndez Ferrín. É o autor do libro, é o presidente da Real Academia da Lingua Galega, é un escritor de renome mundial, é un intelectual comprometido co seu país, comprometido con Galicia. Polo que a nos toca, temos que agradecerle que hoxe este aquí, temos que agradecerle o libro, temos que agradecerle que xa na segunda andaina estivo aí a pé de monte, en riba dun valado, lendo o manifesto. Nós sabíamos da súa generosidade, entón así foi, pedímoslle se podía ser que cos seus artigos que el publicara no Faro de Vigo semana a semana, sobre todo na Folla do Luns durante décadas, cedeunos os dereitos de autor e nós pudemos facer este libro. Así que el vai falar cerrando o acto de hoxe. Pero antes vai falar Carlos Meixome, que está aquí, que é o editor do libro. O libro editouno o Instituto de Estudios Miñoranos. Penso que todos os que estamos aquí coñecemos o IEM. Eu diría que o facho da cultura no Val Miñor. Gracias a Meixome e aos seus compañeiros en Gondomar podemos asistir a conferencias de toda índole, deportivas, científicas, económicas, de índole sociolóxico. As xeiras que fan no verán, penso que cos que vivimos aquí é un motivo de lecer, esperamos polas xeiras todos os anos. E para a xente que ven de fora é un abrir de unha porta máis alá da praia. É desde os petróglifos, a toponimia, o patrimonio arquitectónico, os lugares de valor natural, todos os recunchos que teñen unha referencia na cultura do Val Miñor, gracias ao IEM, son dados a coñecer e hasta nós mesmos os podemos disfrutar mellor, non? A máis diso, o IEM organiza cursos de verán avalados pola Universidade Internacional Menéndez Pelayo, fai publicacións, esta non é a primeira, en revistas, libros que, digamos, traenos a historia, poñenos diante a historia que diu un fruito que non somos agora. E non só iso, esas publicacións son as ventás ao mundo de todo o que, de toda a actividade cultural que hai non só no Val Miñor, sino en toda a terra de Turonio. Ademais diso, o IEM está comprometido en actividades de investigación como excavacións arqueolóxicas, actos reivindicativos da memoria do povo. Eu penso que é un luxo, realmente é un luxo termos o IEM. É un luxo. E, por suposto, con respecto á plataforma pola protección da Serra do Valiñeiro, é un dos colectivos primeiros que formamos a plataforma. Bueno, na súa sede, ali en Gondomar, fixemos aquela xuntanza lá que xa foi en xullo do ano 2010, cando un pouco empezamos a perfilar o que despois deu en ser este movimento social que é o que nos ten hoxe aquí, non?
E despois tamén fora, e agora mesmo 2 anos, o 28 de decembro, que fixemos unha mesa redonda un pouco para ir mirando por onde íbamos a movernos e como íbamos a traballar para o que viña detrás, que desgraciadamente veu, porque o proxecto do polígono eólico si saiu. Pensamos que non ia sair, pero si saiu. Agora veremos o que facemos daqui en diante, non? Entón, eu quero dicirle ao IEN e a Carlos Méixome como director do Instituto de Estudios Miñoranos, pois gracias por todo, non? Gracias en nome do Galiñeiro, non? El falará despois tamén. Agora, despois, inmediatamente vai falar Antón García, que é veciño, compañeiro, amigo. Digamos que Antón é a alma do libro, porque Antón ideou o libro. El contactou con Ferrín porque é seu amigo. El tivo que buscar os artigos perdidos pola hemeroteca de Faro de Vigo, perdidos por ou máis ou menos difícil de atopar na biblioteca da universidade. Seleccionou os artigos que lle parecían máis acaídos, seguiu a edición paso a paso do libro. Non o creeredes, pero eu son testemunha de que noite tras noite, durante moitos días, vino eu teclear no seu ordenador todos e cada un do que está aquí escrito, porque o formato non era adecuado, había que pasar ao ordenador, ele escribiuno para despois poder imprimir o libro, non? Pero bueno, como Antón ten bastantes tarefas e variadas aquí na plataforma, agora mesmo vos vai falar el, explicándoos, por si ainda non sabedes o que é e como é a plataforma pola protección da Serra do Galiñeiro. Fala vos, Antón.